viaxamos, comemos e contamos, xuntos castrexos vamos. Comezamos unha viaxe no tempo á época castrexa, para descubrir como era, a súa alimentación, a súa forma de vida, que, por certo, era moi interesante. Comecemos co seu día a día. Os castrexos viviron na Península Ibérica dende finais da Idade de Bronce ata comezos da nosa era. A sociedade castrexa era moi complexa. Era unha sociedade xentilicia, é dicir, que carecía de Estado. Había tres tipos de unidades sociais. A inferior, que era o clan, a seguinte en rango, que debía ser a centuria, e a superior, formada por varias centurias e denominada populus. Os castrexos vivían en castros. Dependendo do poder que tiñan, facíanos máis ou menos grandes. Todos eles tiñan un foxo ao seu redor. En canto ás vivendas, o teito era de palla, e así estaban protegidos contra o vento e a choiva. Na maioría, as paredes estaban feitas de adobe, e na porta tiñan peles para evitar o frío. Os castrexos seguían unha dieta atlántica que consistía na abundancia de alimentos de tempado, como a froita fresca e o peixe do día. O pan de landra era fundamental na súa alimentación, xa que axudaba ao seu desenvolvemento cerebral. Estas recollíanse no outono e pelábanse para sacarlle o sabor ácido. Os recursos alimenticios dos castrexos procedían da caza, da recolleita, da pesca, do marisqueo, e cómpre destacar que o fundamental era a agricultura e a gandaría. Sabemos que bebían auga e citros, unha bebida similar á cervexa, que se obtiña da fermentación alcohólica de cereais. Unha das curiosidades daquela época é que non comían cabalos. Logo explicarei por qué. En resumo, a dieta castrexa descansaba sobre un variado conxunto de carne, peixe, froita e vegetais, e pódese considerar a base do que hoxe coñecemos como dieta atlántica. Na gandaría, as especies fundamentais eran a ovella, a cabra, a especie bovina, vacas e bois, e xa, en menor medida, a especie porcina, os porcos. A maioría dos animais adoitaban ser sacrificados nas primeiras fases da idade adulta, entre 2 e 4 anos. Únicamente, de forma esporádica, se consumían anhos ou cabritiños. Isto permite pensar na existencia de rabaños de consideración, nos que os animais eran empregados, maioritariamente, para o abastecemento de carne. Por motivo dunha festa religiosa, matábanse as vacas, como sacrificio. Para rematar, cómpre facer unha mención especial ao gando cabalar, porque máis ben tratábase de animais que eran utilizados solamente en actividades de prestixio, como a montaría, a guerra e se cadra o tiro. Os estudos dos últimos anos explican a existencia dunha agricultura que para nada pode calificarse rudimentaria, xa que está composta por cereais de inverno e de primavera, xunto con leguminosas e berzas, que complementadas coa recolleita é un dos seus trazos característicos. En definitiva, podemos afirmar que tiña un xeito de vida e unha alimentación moi complexa. Aquí acaba comer e contar, todo é comezar.